Aqués que ten fama de honrados na vila, roubáronme tanta brancura que eu tiña. Botáronme estrume nas galas dun día, a roupa de cote puñeron mentiras. Nin pedra deixaron en donde eu vivira, sin lar, sin abrigo, morei nas curtiñas. O raso cas lebres dormín nas campías. Meus fillos, meus anxos, que tanto eu quería, morreron ca fame que tiñan. Quedei deshonrada, murcháronme a vida, fixéronme un leito de toxos e silvas, e en tantos raposos de sangue maldita, tranquilos nun leito de rosas dormían. Salvádeme, oh xueces, berrei, tolería. De min se mofaron, vendeume a xusticia. Bon Dios, axudaime, berrei inda. Tan alto que estaba, bon Dios non me oíra. Entonces, cal loba doente ou ferida, dun salto con rabia pillei a fouciña. Rondei pase niño, nen as ervas sentían, e a lúa escondíase e a fera dormía cos seus compañeiros en cama mullida. Mireinos con calma e as mans estendidas. Dun golpe, dun sollo, deixeinos en vida. E ao lado, contenta, senteime das vítimas, tranquila, esperando pola alba do día. E estonces, cumpreuse a xusticia, eu, neles, e as leixes, na man que os ferira.